A través dunha moción que levan ao pleno deste mes, Boironovo demandará ao Concello a aprobación dunha liña de axudas para a merca de material escolar e libros de texto. As subvencións serían dirixidas tanto ao alumnado de primaria como de secundaria e outorgaríanse en función de criterios socioeconómicos. Vimos de presentar no Concello pois unha moción centrada en solicitar ao Goberno Municipal que inclúa unha bolsa de axudas económicas para que podan acceder as familias que así o necesiten para poder financiar costos relacionados coa educación, como pode ser os libros de texto en aquelas cuantías as que non estén sufragadas por outros sistemas existentes actualmente, ou mesmo tamén o material escolar que, como sabemos, é obrigatorio tamén para calquer neno ou nena que queira acceder a unha educación pública con un mínimo de garantía, ¿no? Lembran dende Boironovo que son moitas as familias do municipio que presentan problemas á hora de afrontar os gastos derivados da volta ás aulas, máis cando se teñen producido numerosos recortes no sistema público de educación, con casos como os do CEIP Santa Baia, onde non se renovou o banco de libros. A crise económica foi utilizada, sirviu, utilizárona, para recortar en servicios básicos para a cidadanía, como o sistema público de pensións, a sanidade e tamén a educación, como sabe ben os alumnos e as alumnas de Santa Baia que lle suspenderon a gratuidade dos libros entre terceiro e quinto, a pesar da petición de Boironovo a través do Grupo Parlamentar de En Marea e que o Partido Popular rechazou.